que eso es más importante. Bueno, para algunos es demasiado. Habrá muchas categorías donde no se quiere. No sé. Dice de esa noticia de Osia, ¿no? Eso no. Se quitaron a Ben, pois nada, explicarvos o motivo deste acto xa aquí no edificio da Xunta. Acabamos de presentar un escrito dirixido ao director xeral de Estradas do Ministerio de Fomento solicitando unha entrevista, ¿no? Vamos ver, eu quero lembrar que o pasado 23 de xaneiro o Ministerio de Fomento asumía a demanda cidadá da supresión da peaxe no tramo Rande Vigo, ¿no? Posteriormente, o pasado 20 de marzo, nunha visita ao noso país, o propio ministro anunciaba que estaba negociando con Audasa esa supresión. A realidade é que a día de hoxe, pois ainda non sabemos unha data exacta da supresión do tramo Rande Vigo, e inclusive hoxe algún medio de comunicación cunha nova visita do ministro de Fomento confirma que non hai unha data concreta. Noso, nesta solicitude de entrevista e na explicación da carta dos motivos da mesma, o que queremos é que o Ministerio de Fomento, a maior brevidade posible, concrete o día da supresión desta peaxe, que consideramos, como xa todo mundo sabe, inxusta e discriminatoria para a cidade de Vigo e aqueles veciños e veciños que desprázanse todos os días por este tramo da AP9. ¿No? En segundo lugar, nos entendemos, ademais, que a supresión desta peaxe ten que ir unida a dúas cuestións que para nós son fundamentais. A necesidade da conversión en tramo urbano da AP9, desde as Torres de Padín ata o centro da cidade. Entendemos que a supresión só da peaxe é unha medida insuficiente para mellorar a mobilidade tanto en Teis como en Chapela e descongestionar de tráfico pesado e de vehículos ambos barrios. Ese tramo, esa conversión de tramo urbano debe de ir unido, obviamente, con accesos, ¿no? Accesos que pode ser Buenos Aires e que ten que ser tamén necesariamente nas Torres de Padín. E, por último, entendemos que xa que o Ministerio de Fomento está a negociar con Audasa esa supresión desa peaxe, entendemos que tamén, aparte da conversión en tramo urbano desde as Torres de Padín ata o centro da cidade, ten que ir unido tamén a medidas contra a contaminación acústica, tanto en Teis como en Chapela. E digo máis, deberá de producirse tamén a aprobación do segundo plan contra o ruído que está a elaborar o Ministerio de Fomento, que foi aprobado inicialmente, que estivo en período de exposición pública e que desde hai un ano non se nos contestou as alegacións que presentou, por exemplo, a Asociación Veciñal de Teis. Entón, nos vamos a seguir insistindo en que a supresión da peaxe se concrete a maior brevidade posible, con un día concreto. Non podemos estar anunciando que se vai suprimir e logo pasan semanas, pasan meses e esa peaxe segue funcionando e veciños de Teis, de Chapela e de Vigo teñen que seguir pagando por pasar por este tramo, ¿no? Para preguntarlle ao compañero vosso de Chapela, polo tema que mencionaba Anxo do ruido, como se está vivindo dende que se ampliou a autoestrada, se circula polos novos carrís, todo eso? Pois, aumentou o ruido, xa o ruido era enorme, era incomprensible que non tivéramos pantallas acústicas en Chapela co tráfico que hai por autoestrada, e agora aumentouse. Aí as pantallas en Chapela están pendentes de a firma dunha adenda, que é unha modificación de para orzamento para rematar as obras, porque aquí remataron a obra da autoestrada, deixaron todos as vías que están ao rededor, camiños, rúas, todo reventado, non fixeron absolutamente nada, comenzaron aínda a facer o colexio e igrexia, nin fixeron ningunha reparación. Aquelo agora é máis ou menos como se estuveras en Gaza, aquí, con uns murallóns, non fixeron, nin humanizaron, nin pusieron nada de verde, nin arranxaron as vías, e nada, estamos pendentes, e como sempre, eles anuncian. Bueno, anunciaron que xa en marzo, como moi tarde, iba a estar aprobada esa adenda, iban a empezar as obras, que o colexio iba a estar comenzado en marzo. Estamos xa
por riba estamos a mediados de abril, pasando abril, e ainda non fixeron absolutamente nada. Non está nin urbanizado nada, nin repararon nada, as casas siguen casvietas, e teñen todo reventado, e non fan máis que demorar. E despois, aparte de apoyar todo o que di Anxo, corroboramos absolutamente todo, e tamén queremos decir varias cousas sobre iso. Esta excusa que dá hoxe, que nos despertamos hoxe no periódico dicindo ao ministro que non se que tiñan que estudiar os tráficos, xa nos parece unha por si teñen que facer unha ampliación, eso xa sería de coña, vamos. É que non entendemos absolutamente nada. Eles o que teñen é que pôr en funcionamento xa a eliminación de apease. E se queren resolver se eso vai aumentar o tráfico, que fagan inmediatamente as entradas e saídas en Torres de Padín, porque aí sairá moita parte do tráfico pesado e moitos vehículos. Entón, o tramo de Torres de Padín ata Rande, ata a saída para Redondela, xa quedaría moito máis liberado. Entón, consideramos básico que se fagan entradas e saídas dende Torres de Padín, en Torres de Padín, en Buenos Aires. Porque, aparte, pasa unha cousa. Si se deixan estas entradas sin facer en Buenos Aires, en Torres de Padín, pasaría unha cousa. Dentro de un par de anos, ou tres como moito, van a pasar tanto a estación de tren, que xa está, como a estación de autobuses a Urzaiz. En Chapela xa nos quitaron o transporte de cercanías. Xa non vai ningún tren de cercanías a Urzaiz. Agora, se nos quitan, ademais, se non poñen un autobús directo, que pasaría? Que todos os autobuses que pasan por Chapela para ir á estación de Urzaiz non poderían entrar na autoestrada e non poderían entrar en esa nova estación de autobuses, senón percorren todo o centro de Vigo, teñen que subir por Alfonso XIII e para ir á estación, que sería caótico entrar aí. Entón, pensamos que isto é absolutamente indispensable, que poñan urbano desde Torres de Padín e que fagan entradas e saídas. Se queren facer unha en Buenos Aires, pois que fagan unha en Buenos Aires, pero é básico que fagan unha posterior, porque senón tamén colapsarían absolutamente Bos Aires, e só fan a de Bos Aires, entendemos nós. Pero bueno, poden facela en Bos Aires, poden facela no Ponte Intermedio, pero teñen máis doado, que teñen todo expropiado, en Torres de Padín. É unha cousa, entendemos, moi sinxela, e só ter vontade política para facelo. E con eso xa disminuirían os tráficos. Entón pedimos que sea inmediato o de poñer a gratuidade e que non se rían de nós. A ver, agardamos que nos contesten a este escrito a mellor brevedade posible. Maiores disto, quería simplemente preguntar. A raíz de ese anuncio que fixo o alcalde esta semana, non houve ningún tipo de contacto. Nos estamos dispostos a falar co Concello e con calquera administración todo o que teña a ver con recuperar o espazo da TEA. Pero a realidade é que levamos anos denunciando o abandono desas instalacións na que teñen implicación diferentes administracións, o Concello por un lado e a Xunta. Non? Sería necesario que houbera diálogo entre ambas administracións e que dunha vez tomaran en serio a recuperación deste espazo. Estamos falando de máis de 115.000 metros cuadrados, non? Que un grande potencial como zona de esparcemento para os veciños de Teis e de Vigo, diría máis. Pero ben, a realidade é que pouco temos avanzado nestes anos, non? Sempre hai moitos anuncios, como este do alcalde esta semana, de falar de unha reordenación do espazo, pero a verdade, nós non coñecemos de que está a falar, polo tanto, ben, agardaremos se o Concello ponse en contacto connosco. Sempre, por parte da asociación, hai unha vontade de colaborar con calquera administración que permita, pues, reitero, a recuperación dun espazo tan importante como a TEA. ¿No?